Raíña Vitoria volve centrar o debate político na cidade de Pontevedra. Este luns o Pleno aprobaba a reapertura da avenida ao tráfico cos votos a favor de Partido Popular e Partido Socialista. Os populares insisten en que o Goberno ten que dar cumprimento ao acordo plenario. Le pido al señor Lores que sea democrático y, sobre todo, le pido al señor Lores que acepte la voluntad de la mayoría de los pontevedreses, porque eso es democracia. Os nacionalistas pola súa banda aseguran que non levarán adiante a medida. Que o Partido Popular e o señor Domínguez non estea facendo absolutamente nada e veña o Concello de Pontevedra onde non lle corresponde gobernar porque esa non é a función que ten e pretenda facelo pola porta de atrás, pois paréceme de entrada retorcido e un pouco raro pretender gobernar e asumir funcións que non lle corresponden ao Pleno e facelo desde o Pleno e intentar gobernar pola porta de atrás torpedeando a acción de goberno naquelo que sí nos corresponde. Mais aló deste debate, a fronte común entre PP e PSOE afondou no distanciamento entre os socialistas e os nacionalistas para reeditar o bipartito do mandato anterior. Que dende o 20 de xuño, pois que non volveramos a ver nada máis. Lóxicamente, nós xa sabíamos ou intuíamos que non querían entrar a gobernar. O luns manifestaron públicamente e deixaron claro que non queren entrar a gobernar, máis que digan o contrario. De feito, no Pleno, o BNG manifestou que non descarta que populares e socialistas chequen a presentar unha moción de censura ao actual goberno, algo que, cando menos polo de momento, descarta o PP, que dá o bipartito por feito. En este momento, segundo Pleno, cuando el Partido Socialista acaba de nombrar al señor Lores alcalde a cambio, hasta ahora que yo sepa de nada, creo que no toca ni siquiera pensar en eso. Me cuesta creer que el PSOE y el BNG no lleguen a un acuerdo. Ahora, yo sé que se llevan fatal y que desde luego, si llegan a un acuerdo, va a ser un bipartito cada uno por su lado, seguro. En canto ao futuro de Raíña Vitoria, Domínguez asegurou que analizarán os pasos a seguir para conseguir a súa reapertura.